O cubismo foi un movimento que nació en Francia. Unas figuras geométricas en línea recta. A covita foi criado de Pablo Picasso. Pablo Picasso nació el 25 de octubre de 1881 en Málaga. Unha das obras máis importantes é o vinilo. Este cadro reflexa o medo e o terror á guerra tal e como podedes ver nas caras dos personaxes. Foi a obra que escollemos para celebrar o Camaín. O autor do cubismo foi Fernandez. Naceu en Francia o 4 de febrero de 1861. Foi o pintor que elegimos para celebrar ao autor. Temos un personaje de un cuadro. Pero si alguén que destacar é María Blanchard. Ela foi unha pintora cubista que naceu o 6 de marzo de 1881 en Santander. Era unha pintora que gustaba pintar flores. Con ela aprendemos que todo é posible. Xos fixades todos os artistas que dixemos nacer en o mesmo ano. Pero tamén hai que mencionar outros pintores cubistas. El John James nació en 1882. O cubismo foi un movimento